mata a súa formación en formación profesional ou na universidade, pois se ten a característica normalmente de ser xoven, pero non de ter experiencia, non? Por lo tanto, isto permite acumular esa experiencia que logo se vos vai a pedir. E certamente a administración pública é un entorno moi importante de adquisición de coñecementos. Pode ser moi enriquecedor para ambas partes. Podedes darlle unha visión máis renovadora, só de xóvenes, sabedes moitas cousas, é o momento de que as poñades en práctica. Vos habilita, vos dá unhas capacidades de adaptación, gañades unha experiencia moi importante, tanto para acceder á administración pública como despois para as empresas privadas. Aproveitade esta oportunidade, porque desta oportunidade seguro que van a abrirse outras oportunidades, que van a abrirse outras portas. Ides estar no centro dos concellos, ides estar no centro da provincia de Pontevedra, ali donde se desenvolven iniciativas, donde se trata con veciños, con empresas, con outras administracións. Para ter máis información, máis formación, máis coñecemento e que podades construir a vosa vida, que de o que se trata e de o que nos temos que preocupar todas e todos. Así que nada, benvidos e que as cousas os vayan ben.